Un ano despois de celebrar as súas bodas da prata, a festa do chuletón de Garabás, no municipio de Maside, volveu confirmar o seu crecemento como unha das citas gastronómicas e festivas de referencia do verán na comarca. O que comezou hai pouco máis dun cuarto de século como unha celebración local, en cuxa primeira edición se venderon preto de 150 chuletóns, converteuse co paso dos anos nun evento que reúne centos de persoas. Nesta ocasión rozou un milleiro de chuletóns servidos, unha cifra que confirma a excelente acollida dunha festa que non deixou de gañar público edición tras edición. O campo da festa de Garabás reuniu veciños e visitantes chegados de diferentes puntos de Galicia que gozaron dun menú completo no que o gran protagonista foi unha peza de carne de 650 gramos.